Continuamos en Hoy por Hoy Vigo. La semana pasada estábamos en esa fecha en la que hacíamos balance y reflexionábamos en alto sobre todo lo que tenía que ver con los incendios en Galicia, aquella plaga de hace 2 años, las consecuencias, las víctimas mortales que estaban encima de la mesa, territorios que sufrieron un castigo durísimo como la zona cero, que por ejemplo fue, entre otras, Asneves, con casi el 90% de su territorio quemado. Y en medio de todo esto, seguramente durante todos estos 2 años nos habéis oído hablar una y otra vez de ¿y a partir de ahora qué? Que era lo que siempre se ponía encima de la mesa después de lo acaecido hace 2 años y pocos días en el área metropolitana de Vigo, dejándonos también víctimas mortales. Por eso, 2 años después, también hay que ver si aquellas ideas que pusieron los expertos, uno de ellos está aquí con nosotros, encima de la mesa de Galicia tiene que intentar replantearse realmente y de manera muy seria la posibilidad de empezar a encaminarse hacia una economía verde. Vamos a ver si se van haciendo deberes, vamos a ver si esa sensibilidad también se puede conseguir, que se plasme en legislación, que se plasme en acuerdos parlamentarios, que se plasme, en definitiva, en planes forestales, que sería muy importante para Galicia. Y en medio de todo esto, los concellos, ese trabajo que tienen que hacer, y ojo, los propietarios, que también son otra parte muy importante de los montes y de las fincas, que en muchas ocasiones pues no se sabe todavía quién es el dueño o cómo se puede hacer para intentar arreglar o limpiar esa finca. Juan Picos es uno de los mayores expertos. Sus informes, incluso ya no solamente en Galicia, sino también de manera transfronteriza, con esa sensibilidad, porque Portugal sufrió una plaga de incendios. Sus informes también son estudiados para conocer detalles de cómo se puede luchar contra los incendios mejor y plantear muchas cosas como pueda ser una economía verde. Es el director de la Escola de Ingenieros de Forestais aquí, en nuestra Universidad de Vigo, e lo tenemos aquí con nosotros. Juan Picos, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. 2 anos despois, nos días posteriores, aquela vaga de lumes, seguramente moitos poñían en riba da mesa, moitos políticos, e agora que? Cal é o camiño? Que é o que hai que facer? Temos que facer e moitas ideas, e moitas opcións, e moitos plantexamentos en riba da mesa. 2 anos despois, señor Picos, como estamos? Que fixemos ben? E onde temos aínda que facer máis fincapé e facer máis os deberes? Bueno, hai que comenzar agradecendo aos medios de comunicación como vos que pasen 2 anos, e aínda que tiñamos 2 anos tanto 18 como 19 non foran especialmente malos en canto ás cifras dos lumes, sigades interesándovos polo tema. E iso creo que xa indica que hai un cambio na sociedade, no vosso caso como exemplo, de esa sensibilidade que a día de hoxe, sobre todo tendo a xenda política e sociolóxica como a temos, sería moi fácil esquecerse do rollo. Eu creo que isto xa está indicando que, bueno, pois, en algún xeito, eso supuso un antes e un despois, non? E, por tanto, pois, é de agradecer. Esa mesma sensación tamén eu a teño con moitos dos representantes públicos, tanto no goberno autonómico, como no goberno do Estado, como nos concellos. Non esqueceron a situación, eu creo que paseniñamente están intentando facer cousas. Estamos na situación de que xa decidimos empezar a botar auga fora do barco. Outra cousa é que o tempo vai nos botando máis auga dentro. A diferencia é se somos capaces de recuperar o tempo perdido anterior e sobrepoñernos ás tendencias que tanto do punto de vista climatolóxico como sociolóxico non auguran bons tempos no caso dos incendios. Pero sí é certo que hai cousas que se están a facer. E, de feito, incluso a propia Xunta se está incluso a replantexar a idea de modificar dunha maneira consolidada, xa non poñendo parches, a propia legislación de incendios para adaptarse a estos novos escenarios que estamos a ter. Sí, porque iso é moi importante, non? En riba da mesa, por exemplo, nese traballo que fixo vostede, Juan Picos e o seu equipo, estaba dentro da coordinación entre Portugal e Galicia, por exemplo, en materia de incendios, pois había cousas ou parámetros que non eran compatibles
agora de traballar, e que isto é moi importante que sexan compatibles e que sexan coordinados. Por exemplo, por poñer un exemplo de cousas que hai que plantexar, non? Sí, pero ese o, por decirlo así, o lastre o que temos que afrontar. Nos pasa na coordinación entre dous servicios de incendios que pertencen a administracións e países distintos, pero tamén nos pasa cando estamos afrontando a prevención no eido forestal, no que atinxe a poñer de acordo os propietarios, as comunidades entre sí, para afrontar unha prevención máis estrutural no territorio. O máis lamentable que temos é que a día de hoxe quen está xestionando o territorio a gran escala é o lume. E os demais estamos xestionando o territorio sempre a moi pequena escala, en parceliñas moi pequenas ou nunha comunidade nova do lado. Por tanto, estamos xogando dous ligas distintas. Cando ven o lume non coñece fronteiras entre países nin fronteiras entre propietarios, e cando estamos intentando facer a prevención o que nos atopamos sempre son fronteiras ou administrativas ou de propiedade. Por eso temos que ser capaces de determinar xeitos de facer que permitan, como mínimo, xogar en unha certa igualdade de condicións, porque senón estaremos xogando nos ao detalle, e cando temos as condicións malas o lume non vai coñecer que se desbrozar a media hectárea ou unha hectárea. Por exemplo, cousas que están en riba da mesa, a limpeza dos montes, das fincas, o control dos propietarios, que non sabemos quen é o propietario, os anéis verdes, moitas cousas que a xente lle soará porque falamos moitas veces delas. Como valora vostede como experto precisamente pois esas medidas que están en riba da mesa que nos poidan tocar moi de preto aquí en Vigo, na área metropolitana? Non hai dúda, do punto de vista teórico o abstracto, son camiños polos que hai que ir. A silvicultura preventiva, a prevención sobre a vegetación é un camiño, a ubicación de certas faixas de seguridade ao redor de certas edificacións tamén o é, e a capacidade de xestionar áreas máis resistentes, ímolo decir así, ao paso do lume, como os anéis verdes, pode ser. E creo que despois da vaga do 2017 esos termos foron incluídos, a xente os metiu na mentalidade. O noso esforzo como investigadores e como técnicos que estamos nese traballo é sempre mirar un paso máis adiante. E a pregunta é: onde é máis efectiva facer a prevención e que tipo de prevención, que tipo de faixas e onde hai que facelas, e cal é o diseño que ten que ter un ael verde para realmente non ser exclusivamente un desideratum, sino que cando chegue un momento sexa realmente efectivo. Gañamos esa parte do discurso, a xente quere facer, ou estaría en disposición de facer, e nós temos que intentar explicar como facer. Só por plantar unha fila de carballos o lume non vai parar. Claro. Só por desbrozar 50 metros alrededor da casa, o millor tampouco en todos os sitios é o que debemos facer, non? Temos que ser capaces de ser máis concretos, porque de outro xeito non imos ter recursos financeiros para estar desbrozando todos os anos. É dicir, estudiar, señor Picos, onde, como e cando? Claro, chegamos ao convencemento, por facer o símil, de que temos que vacinarnos. E empezamos vacinando a todo o mundo. Obviamente, o que veñen despois os médicos é dicir: a vacina non é efectiva se tes máis de 40 anos, a vacina só é efectiva nesta dosis, e só é efectiva tomando 2 ou 3 dosis. Nós estamos nese xogo. Obviamente, os poderes públicos empezaron vacinando a todo o mundo. Ahora mismo estamos obligando a facer as faixas en todos os sitios e do mesmo xeito. Vai haber un montón de diñeiro falando en decenas de millóns de euros nos próximos anos para facer eses traballos, pero obviamente non imos poder soster, e probablemente, como todo, o diñeiro vai ser máis efectivo noutros sitios. Temos que saber detectar o que nos estamos chamando xa do punto de vista de bibliografía científica os puntos estratégicos de xestión, que ás veces ni siquiera están nas faixas. Ás veces están incluso alonxados da casa, que son máis efectivos que cando o lume se acerca a casa. E ás veces, pois, hai pola determinada posición topográfica, a casa non ten ningún xeito de desbrozala ou non ao redor. Ser eficaces, ser capaces de conseguir unha prevención estrutural no territorio. Claro. E o máis seguro, como tamén pasa no caso da vacina, é que se vean o que se chama protección do grupo. É dicir,
que sexa máis efectivo para ti que eu me vacine que a túa propia vacina se eu non o fago. Claro. E os propietarios vai ocurrir o mismo. Ás veces é máis relevante o que está facendo o resto dos colindantes que o que ti faz para protexer o teu propio monte. Eso encanta a prevención, Juan. E quería preguntarle tamén, 2 anos despois, como están eses montes afectados? Cal é un pouco o contexto no que nos movemos? Porque se desenrolaron durante estes meses e meses, case 2 anos, moitísimas plantacións, moitísimas iniciativas medioambientais moi positivas, en teoría sempre coordinadas para, como ben dicías, saber que hai que plantar, cando hai que plantar e como hai que plantar e sementar. Cual é esa evolución e como estamos 2 anos despois tamén no medio ambiente e no noso medio rural afectado polas vagas? Pois por poner un exemplo, nas 20 pico mil hectáreas ardidas na provincia de Pontevedra, podemos atopar todo tipo de situacións a día de hoxe. Dende traballos que se fixeron moi axeitadamente para conter a potencial erosión despois dos lumes e facilitar unha certa recuperación do medio, ata repoboacións ás veces máis voluntaristas que efectivas en outros xeitos, e tamén unha parte que o terreo está a súa recuperación natural, onde non se fixo prácticamente nada, e a natureza coa súa posibilidade a que está dando unha certa recuperación que hai que moitas veces decidir se é a que queremos para esa área ou non. Por lo tanto, é moi difícil decir que todo está o ben ou mal ou medio, porque probablemente temos todo. Por eso tamén é moi importante sempre intentar levar as opinións e as valoracións a elementos concretos, a lugares concretos, e amosar, porque tamén é unha maneira de formar a xente o que funciona, o que non funciona, ou que debería terse feito. Eu vivín, recorrín zonas con un deterioro moi duro, o que lle vai facer moi difícil recuperar o que había, é dicir, non todo é recuperable o que se perdeu, porque onde se perdeu solo, onde xa é o terceiro incendio de alta intensidade que sufre nos últimos 20 anos, o deterioro é permanente. E, por tanto, en algúns sitios o que non vamos poder é recuperar, a menos en plazos humanos, a situación que tiñamos. Noutros sí, eso ten moito que ver co que nos denominamos a severidade do lume. Como que as queimaduras sobre a pel, as de primeiro, segundo ou terceiro grado non son o mesmo. E, por tanto, en algúns sitios o monte vai se recuperar polos seus propios medios relativamente ben, noutro hai que axudalo, pero vai haber sitios onde a recuperación non vai ser posible. Wow. O sea que a pel ten memoria e tamén a terra, a nosa terra, o noso medio rural ten memoria. Clarísimamente, nos tendemos a ver a vegetación ardida como elemento do incendio, pero o incendio tamén afecta ao suelo, e o suelo no fondo é o lugar que necesita a vegetación para vivir. Si tanto o efecto do incendio quemando toda a materia orgánica como despois a erosión, o que deixa é unha rocha ao aire, sobre a rocha non imos poder desenvolver unha vegetación como a que tiñamos antes. A semana pasada, señor Picos, falando co alcalde de As Neves, faloume algo, era unha das preguntas que tiña para vostede como experto, porque chamoume a atención, porque xa me dixera antes de irme eu de vacacións en xullo, creo, xuño máis ou menos, falando con Xosé Manuel Rodríguez, dicíame, pido á Xunta medidas, un plan forestal, agora falaremos tamén do que pode ser vertebrar e artellar todas esas medidas, porque hai unha auténtica plaga de eucaliptos nos montes que temos por aquí, nas zonas afectadas, nesa zona cero que foi As Neves. O eucalipto sigue sendo aí un problema moi serio, como está? Por que hai esa plaga da que falaba tamén o alcalde das Neves, por exemplo, no seu municipio? Vostede como experto que Bueno, o eucalipto é unha planta que está adaptada a sobrevivir despois do lume. O que sí constatamos é que os incendios do 2017 xeraron unha regeneración de eucalipto moito maior a que viñamos acostumbradas con incendios no mes de no brao. Sí. Isto é debido a que, primeiro, os eucaliptos tiñan a semente xa digamos, nas árbores, e segundo, que a situación de intensidade nun mes onde non adoitaba haber incendios como é outubro, impide a outras plantas competir co eucalipto.
Polo tanto, efectivamente, a rexeración de eucalipto despois dos lumes do 2017 foi superior a que fora noutras vagas incendiarias que tuveramos nos meses de verão. Que o eucalipto se rexenere, que este adaptado a sobrevivir despois do lume, ten algúns aspectos negativos, vamos falar deles, pero no fondo acaba garantindo unha certa ocupación dese terreo, unha certa non erosión, non? Polo tanto, digamos, ás veces é casi peor que non haxa regeneración. O problema ven cando realmente ese terreo non estaba destinado a ocupar o eucalipto e onde non o deixamos ir, e o que vai ocurrir é unha regeneración non deseada nun sitio onde non debería estar, con un crecemento en biomasa moi grande que vai xerar un problema no futuro. Supoño que por aí é por onde va o alcalde das Neves. Polo tanto, é como unha actuación máis, é a sustitución desa vegetación, a eliminación. Nós tamén estuvemos facendo algunhas probas de como eliminala, e un pouco indicar no sitio cal é o destino, cal é o obxectivo que debe cumplir unha determinada área, e buscarlle a maneira de mover a vegetación que temos agora, ou a ausencia de vegetación noutros sitios, a vegetación que queríamos ter. Polo tanto, fai necesaria intervención. Nalgúns sitios a non intervención colabora ca recuperación, en algúns sitios a non intervención o que leva ao monte é unha situación que mellor non é a que deseamos. En moitos dos sitios onde a regeneración do eucalipto foi masiva, obviamente non é o modelo forestal que se desea. Claro, porque senón estamos, bueno, xa que un problema, pero pode ser unha solución, sigamos con ese modelo de... era un pouco o plantexamento que hai en riba da mesa de hai que intentar mudar, hai que crear un plan forestal, e vostede poñía en riba da mesa un pensamento medioambiental moi avanzado que a min neses días cando falaba con vostede plantexaba é o momento mellor que Galicia ten que poñer en riba da mesa un verdadeiro camiño cara a unha economía verde, non? Claro, hai obviamente unha regeneración natural, numerosa, indesexada, non ten ningún beneficio. Outra cousa que podemos discutir se nun sitio con vocación productiva, un propietario na súa propiedade cumprindo a legislación inviste en xerar unha repoboación productora. É unha cousa distinta. E, por tanto, temos que separala. Sí. O único que ten en común probablemente o que dificulta ás veces a discusión é a botánica, é a mesma especie vegetal. Pero son dous cousas distintas. Eu teño claro que, dende logo, nas regeneracións con milleiros de plantas por hectárea naturais que ninguén plantou, que ninguén vai aproveitar, non vai haber ningún beneficio e únicamente vai haber persuizo. Eso hai que telo claro. Sí. O que pasa é que non lle podes prohibir a natureza facer o que ten, e o que tens que intervirla precisamente para levala ao obxectivo que ti queres. Do punto de vista da planificación forestal, sí, o do sector forestal, ao final o que temos que intentar entender é o territorio en xeral, forestal, agrolóxico, gandeiro, como un activo productivo para o país. E, por tanto, temos que ser capaces de, mantendo o patrimonio cultural que alberga, o patrimonio natural que alberga, é dicir, sin dubidar que eso tamén é un activo dese territorio, aqueles sitios que podan ter unha vocación productiva en agricultura, en gandeiría ou en xestión forestal, poñelos a funcionar como mínimo para que podan pagar eses propios gastos de xestión. Porque de outro xeito estaremos facendo que ese territorio deixe de ser un activo e pase a ser exclusivamente un pasivo sobre o que temos que gastar millóns de euros anualmente para evitar que xere unha catástrofe como a que vivimos. Como poñelo a funcionar? Como? Bueno, pois esa é a parte que hai que discutir. Primeiro, con acordo parlamentar, que é importante de todas as forzas políticas que... Primeiro, tendo claro que o queremos facer. Exacto. Estamos de acordo que ese é o obxectivo, despois vamos a empezar a traballar co detalle. Todas as solucións son boas e todas as solucións son malas. Terá que saberse en donde, para que e con que obxectivo. Eu creo que aí xa son preguntas moito máis concretas, moito máis técnicas, e onde temos que ser capaces de aproveitar as posibilidades que teñamos, sempre e cando non hipotequen outras alternativas productivas. Estou falando tamén da protección dos solos de capacidade agrolóxica, precisamente como unha fonte de ingresos e de actividade económica no medio rural. Pero a día de hoxe non temos moita opción se o vamos considerar directamente como un activo potencialmente productivo e xerador de rentas
incluso no medio rural, e de outro xeito consideralo un pasivo sobre o que temos que buscar nos orzamentos xerais, un diñeiro primeiro para manter aquelas zonas que sexan dignas de preservación e por outro lado para pagar os lumes que imos ter en outro lado. Creo que esa é a dicotomía na que temos que discutilo. Unha vez decidido si queremos realmente poñelo a producir, si nun mundo como o que temos, donde ademais a escaseza de terra productiva é un dos problemas aos que nos vamos a enfrentar, se nós nos podemos permitir o luxo de aquela terra que lle custou tanto tempo aos nosos antergos ser capaces de xestionar, nos podemos permitir o luxo de tela absolutamente abandonada, ben sexa con un mato improductivo ou ben sexa como unha rexeración de especies adventicias absolutamente indesexables. En medio de todo esto, cambio climático, señor Picos, ¿no? Que temos os problemas de auga en Galicia, sí, cortes de auga, restriccións e todas estas cousas. Eu creo que a auga non deixa de ser un produto forestal, e creo que temos que empezar a darnos conta deso, e temos que empezar a entender, creo que a máis é un reto, e un reto para a propia cidade de Vigo, que quen está a fabricar a súa auga son os montes que rodean Vigo. E, por tanto, non é só pagar o canon da auga para que haxa unha tubería mellor ou peor, sino pagar o canon de agua para compensar e axudar a quen xestiona ese territorio manteña a calidade da auga. E ás veces hai que prohibir facer determinadas alternativas, pero que haberá que compensar porque é un produto que estamos a ter. Si a auga, en vez de vir nunha tubería ou nun regato, viñera nun camión que tuviéramos que cargar ali como se fora o millo, como se fora a madeira, asumiríamos que hai que pagárselo ao propietario. Como a auga ven nun regato, ven nun tubo, asumimos que non é gratis e mesmo pedímoslle que faga ou que deixe de facer determinadas cousas. Eu creo que ese é un momento no cual temos que facer eso. É un momento no cual determinadas alternativas forestais, gandeiras ou agrolóxicas podan non ser acaídas para manter a calidade de auga, ser capaz de compensarlle a eses propietarios pagándolle un servicio que están a prestar. É verdade. Juan Picos, moitísimas grazas como a sempre por estas leccións de pensar que hai que facer cousas de cara ao futuro que tamén pasan por facer as cousas no presente para deixar isto un pouco mellor do que estaba hai 2 anos e para pensar que, desgraciadamente, toquemos madeira, non vai a suceder de novo unha plaga de lumes como de hai 2 anos, pero que está aí a advertencia, a ameaza, e hai que poñerse a traballar arreo en prevención, en planificación, en plans forestais e contra o cambio climático, que atinxe tamén a todos arrimar o hombro. Moitísimas grazas por estar con nos, Juan. Moitas gracias. Hai moito traballo que facer, pero temos que facelo, e eu creo que ademais somos capaces de conseguir mellorar a situación. Moitísimas grazas, director. Facemos agora un alto e de seguido voltamos na radio. Ata agora.